En 48 horas, Pontevedra rexistrou 3 casos de violencia machista. O primeiro foi o sábado na contorna da rúa Cambria, en Monteporreiro. Unha muller de 36 anos foi acoitelada pola súa exparella no pescozo. A pesar da gravidade da ferida, a vítima recupérase no Hospital Montecelo. En canto ao agresor, un home de 50 anos que nun principio fuxiu do lugar rematou por entregarse e onte foi enviado á prisión provisional sen fianza. É difícil asumilo como muller, é difícil asumilo como representante política e é incomprensible dende todos os puntos de vista que haxa seguindo partidos políticos ou mesmo na sociedade quen siga actuando como cómplice da violencia machista negando os feitos obxectivos, as mortes, as amenazas e as lesións. Os outros 2 casos deronse o domingo. O primeiro detectouse a raíz dun intento de suicidio na Ponte do Burgo. A propia vítima chamou a Garda Civil para denunciar a situación que estaba a sufrir. Según indica a Central da Guardia Civil, mantense unha chamada telefónica dunha muller chorando que manifesta a súa intención de tirarse. Chama a Guardia Civil pon en coñecemento da patrulla e a patrulla intervén. Tras comprobar a veracidade da declaración da muller, os axentes detiveron o agresor no hotel no que a parella vivía dende había un mes. O home estaba en busca e captura por non ter ingresado en prisión. O terceiro e último caso deuse no lugar de Reiriz, na parroquia de Alba. Prodúcese unha chamada, unha denuncia á policía local dunha muller que tras recibir paliza ou recibir amenazas por parte da súa parella que chegaba en estado de embriaguez, pois decide refuxiarse na casa dunha veciña e dende aí chaman a policía. A parella chega a romper unha botella de vidro e chega a cortala, a ferila. Aínda que o agresor este identificado, conseguiu fuxir e polo de momento non foi detido.